A policía local de Rianxo interceptou este fin de semana un home que conducía a baixos efectos do alcohol. O condutor do turismo arrosou un resultado positivo de 0,93 e 0,81 miligramos por litro de alcohol en aire expirado. Foi denunciado pola infracción cometida. Na quenda da mañá do sábado, a policía local de Rianxo interceptou un vehículo que circulaba de forma neglixente pola rúa Arcos Moldes na vila rianxeira, cuyo condutor unha vez identificado comprobouse que presentaba síntomas evidentes de haber inxerido bebidas alcohólicas. Nas probas de alcolemia que se lle realizaron deu resultados de 0,93 e 0,81 miligramos litros de alcohol en aire expirado. Procedeuse a súa investigación por un delito contra a seguridade do tráfico e tramitouse unha denuncia administrativa por unha infracción cometida. O conductor, de 51 anos, é veciño da propia localidade de Rianche.